Vila García acolleu onte a protesta comarcal pola vaga de lumes que está arrasando principalmente a provincia de Ourense neste verán. Preto de 200 persoas sumáronse á cita convocada pola plataforma por un monte galego con futuro. Un ano máis, e xa van moitos, ante a inacción dos gobernos galegos do PP, estamos sendo testemunhas de como o lume se propaga por numerosas comarcas do noso rural e de zonas próximas ás cidades, co agravante de que a extensión do territorio que se ve afectada é cada vez maior, se as condicións climáticas son desfavoráveis. Dende a plataforma cualifican a vaga de lumes como unha traxedia ambiental, social, cultural e económica e sinalan como causa directa o abandono do rural e a aposta polo monocultivo de especies de crecemento rápido, como o eucalipto. A de prevención non é como pensa a señora conselleira e moita parte da sociedade. Ter os montes limpos, as pistas arranxadas e os puntos de auga prestos, senón en ter un medio rural vivo e con actividade económica productiva. Un monte multifuncional e sustentável, coa implicación da veciñanza comuneira e das titulares particulares nesta posta en valor. Denunciamos que a Xunta siga empregando o monte galego como obxecto de especulación ou como solo barato para as grandes corporacións multinacionais enerxéticas, pasteiras e mineiras, que expulsan as persoas do rural na procura do seu lucro privado. A política forestal da Xunta do Partido Popular concentrou as críticas dos asistentes. No manifesto reclamáronse solucións inmediatas para paliar as consecuencias dos lumes e medidas para evitar que a situación se repita no futuro. Non fica ningunha dúbida de que a loita contra o lume na súa faceta de extinción se debe facer desde a óptica dun servizo público, profesional e permanente, polo que se fai necesario crear un servizo público de bombeiros e bombeiras forestais. Por un monte galego con futuro. Basta xa de tanta manipulación e de propaganda baleira sobre o noso rural. Non queremos que o monte sexa pasto do lume e da especulación. Lumes nunca máis. Pontevedra foi outra das 29 localidades de toda Galicia que acolleron protestas convocadas pola plataforma. Centos de persoas concentráronse na Praza da Peregrina para criticar a xestión da Xunta, o berro de lumes forestais nunca máis, Rueda dimisión ou Galiza arde, Xunta responsable.